Nos entendemos que había que endurecer no sentido de ampliar a contestación social a, inicialmente, no, que son as dúas comarcas de Vigo e de Ferrol. E, bueno, en principio, a resposta que temos por parte de Comisións e UGT, desde logo, non son moi proclives a ir a grandes movilizacións de carácter comarcal, fora do tema do que son as manifestacións, que eu creo que esos son importantes, pero ao final termínase convertindo nunha rutina e nos entendemos que había que ir máis alá, a falar claramente de folga xa de carácter comarcal, non que afectaran a todos os sectores, porque, insisto, a perspectiva en xeral da economía é moi mala, é dicir, o futuro que nos espera daqui aos próximos meses, incluso os próximos anos, de logo, posibilidades de creación de emprego moi pouca, e, polo tanto, se aqueles sectores nos que podemos ser competitivo, onde hai man de obra cualificada, onde temos tecnoloxía, pois o deixamos que por irresponsabilidade e deixación dos gobernos respectivos, do Goberno Central ou da Xunta de Galiza, eso finalmente peche, pois a verdade é que o panorama que temos é moi negro, non? Entón, isto hai que respondelo, e se Comisións e UGT pois non se suman a estas propostas de folgas de carácter comarcal, pois nós teremos que incluso valorar como CIGA pois o plantexarnos solos o facer algún tipo de convocatorias de carácter xeral nestas comarcas, tanto de Ferrol como de Vigo, non? Incluso o propio Ramón Aguirre, dicir, o presidente da SEPI, dicía o outro día que, aínda que a comisión esta que se vai a crear para estudiar o tema do dique flotante resultara viable, pois nin o goberno español nin a propia Navantia iban a financiar a súa creación ou a súa infraestructura. Dicir, que eso dixo así clarísimamente, non? E tamén dixo que non habría ningún contrato para a Armada Española, polo menos durante os próximos 3 anos, por mor da crise económica e o recorte nos orzamentos que estaba tendo o Ministerio de Defensa, non? Entón, eso leva consigo que, se temos en conta esas dúas variables, tanto do dique flotante como a da carga de traballo para a Armada Española, pois automáticamente vemos abocado a que incluso a propia empresa principal, o que é Navantia, pois poida chegar a nun momento dado, de cara a finales do ano 2013, a que propia esa empresa teña incluso o propio expediente de regulación de empleo. Que hoxe todo o mundo ten asimilado que este ano se Tornaval non vai a traballar. Se alguén se pensou que iban a estar aos barcos na grada pois dentro de 2 meses, que se vaya esquecendo desa situación. É dicir, este ano está perdido por non haber actuado o goberno cando tiña que haber actuado, como se comprometeu no seu momento. Puso plazos en riba da mesa, non nos debemos de esquecer diso. En Saneiro tiñamos a solución e incluso nun momento dado o propio Saber Guerra pois deu un prazo concreto que era finales de abril, principios de maio, donde xa os asteleiros podían dispor desa ferramenta que sería pois o propio Taslis, non? Neste momento non hai nada diso. Agora aparece unha proposta, por fin unha proposta, despois dun ano, despois da destrución de emprego tan grande de decenas de empresas que desapareceron, aparece por fin unha proposta. Pois se esa proposta é tan firme por parte do goberno, o que ten que facer é as modificacións necesarias a través do Parlamento ou dun decreto lei que fagan que esa proposta realmente pois teña esa seriedade pois que se precisa neste momento. E pois vedes tamén que están permanentemente poñendo en riba da mesa, ahora por parte do señor Feijóo, inventase aí uns contratos con a empresa mexicana con Pemex, e digo inventase porque de momento ninguén coñece en que consiste esos contratos, e por parte da empresa o que se fai é público que vai sacar a subasta pública a contratación desos 14 buques, que ademais o período de renovación desa flota plantexase nun período de 13 anos, é dicir, que non temos garantías de que se poda, se vai a concurso público, non sei que mecanismo ten garantido xa a Xunta para saber que lle vai tocar a Galiza 7 buques, non? É difícil, tenían que explicarnos, porque se é un concurso público, é un concurso público, ou está amañado. Entón, se está amañado, como consiguen ou como conseguiron que 7 lle toque a Galiza? Pero, inda que iso fose certo, inda que finalmente iso fose así, estamos a falar de remolcadores, polo tanto, non estamos falando tampouco de grandes buques. Nos entendemos que aquí podía haber 3 asteleiros na ría de Vigo que puderan, pola súa capacidade e polo tipo de buque que é, podían estar interesados na construcción dos mesmos, que sería o caso de Cardama, de Freire e de Armón. Polo tanto, estamos falando de 3 buques que se podrían estar a producir no mesmo período e que podían dar emprego como máximo a 300 persoas, non os 2.500 dos que fala o señor Feijóo, e en calquera caso tampouco é dunha forma inmediata, porque inda que finalmente se conseguiren esos contratos, bueno, eso leva un tempo, uns proxectos, uns acordos con proveedores, é dicir, que eso non se pode montar
dun mes para outro. Polo tanto, nós entendemos que unha vez máis aquí estáse xogando con promesas que inicialmente non deixan de ser máis que fume. No seu momento tamén había permanentemente pois, posibilidades de construir non sei cantos buques para Brasil, para Rusia, é dicir que aquí cada pouco tempo aparecen a posibilidade de construir moitos buques, pero que despois non se concreta nada.